A solidariedade é o motor do torneo interparroquial que se desenvolverá en Boiro o día 5 de agosto. 8 equipos, un por cada parroquia das que compoñen o termo municipal, medirán forzas nunha xornada na que os resultados son o de menos. Todos os fondos recadados irán destinados a SANOC, entidade que apoia aos nenos enfermos de cancro e as súas familias, como é o caso de Lara, de quen partiu a idea de organizar este torneo solidario. A mí me facilitaron la vida. Cuando ingresamos en el hospital, mi hijo y yo echamos un mes y medio sin salir de una habitación. Yo no sabía qué iba a hacer con mi trabajo, ni cómo iba a seguir manteniéndolos y, bueno, esas cosas. Algunos de los trabajadores se presentaron allí en la habitación y me dijeron todo lo que tenía que hacer, todo lo que tenía que tramitar. Es más, muchísimas cosas las tramitaron ellos. Ademais da compra de entradas e rifas en eventos solidarios como este, a asociación dispón de outras vías para a xente que queira colaborar. E para nós isto é unha gran axuda porque, bueno, os recursos que temos son limitados a través de subvencións, pero sobre todo son eventos e iniciativas como esta que fan posible que esteamos aí cas familias. Hai a posibilidade de que podades colaborar facendo vos socios con un importe mínimo de 10 euros ao ano e tamén temos artículos solidarios cos que estaremos cun stand neste torneo, entón podes vos acercar a ver se vos gusta algo. Dende o Concello de Boiro animan a cidadanía a chegarse a colaborar con esta boa causa ao tempo que disfrutan dunha xornada deportiva que dará comezo ás 5 da tarde. Vamos a petalo, vamos a encher todas as huchas que están por aí repartidas por os nosos establecementos, vamos a encher o campo de fútbol de Vista Alegre, vamos a vender todas as entradas, estou seguro, e vamos a vender todas as rifas, porque o que menos importa vai ser o resultado deportivo dese partido de fútbol. Sí que vamos a pasar ben, evidentemente, e vamos a facer un pouco de deporte, pero o máis importante sí que vai ser a recaudación que se faga, que toda vai ir para esta asociación.